Nesta feira de hoxe tamén congregáronse os distintos partidos políticos para aproveitar para informar á cidadanía e amosarlles as súas propostas. A campaña das próximas eleccións autonómicas do 12 de xullo tamén marcou a primeira feira da nova normalidade. Os partidos políticos aproveitaron a afluencia de xente para chegar as súas propostas á cidadanía. Entre eles atopamos representantes e candidatos e militantes tamén do Partido Popular, do Partido Socialista, Espazo Común, Bloque Nacionalista Galego, Galicia en Común, a Nova Mareas e Vox. O Partido Socialista apostou por acercarse a xente durante estas actividades na xornada de hoxe para así presentar as ideas que propoñen para a nosa comunidade. Encántanos estar hoxe en Carballiño co alcalde o Carón, que está a facer un grandísimo traballo, e nós queremos facer o mesmo na Xunta de Galicia. Entendemos que temos que transmitirlle a xente as ganas que ten o noso candidato, Gonzalo Caballero, para cambiar o destino desta provincia totalmente olvidada, tamén Carballiño. Entón temos que falar de maiores, temos que falar de emprego, temos que falar de nenos que non poden conciliar os seus pais e as súas nais, temos que cambiar dunha estación para Ourense que cambie toda a provincia, que tamén afecta ás persoas de Carballiño. Temos que falar de moitísimas cousas, porque levan 11 anos sin facer absolutamente nada, nin por as persoas, nin por as empresas, nin por os traballadores. Entón, temos que estar ca xente, temos que convencerlos para que o día 12 voten o Partido Socialista, que queremos cambiar esta provincia e o vamos a conseguir.